Dos máis de 200 proxectos que leva atendidos o Polo de Emprendemento de Vilanova de Arousa, o 58% están impulsados por mulleres. É o dato que hoxe presentou a directora xeral de Traballo Autónomo e Economía Social. Marta Mariño puxo de relevo o labor do emprendemento feminino á hora de garantir o futuro e a competitividade do tecido empresarial. Dende o Polo de Vilanova hai máis de 200 proxectos en 9 meses de funcionamento do polo, o que revela a clara potencialidade deste polo de emprendemento e do entorno emprendedor do área. Mariño visitou esta mañá as instalacións do polo vilanovés no Pazo de Vistarreal. Aquí mantivo un encontro con dúas mulleres emprendedoras que están a ser asesoradas por esta iniciativa. Os polos de emprendemento, como sabedes, tratan de recoller todas as iniciativas que dentro do entorno do rural poidan ter os emprendedores da zona para permitir que se establezan ou que permanezan alí donde eles queren quedar. Revitalizar o rural. Después de pouco máis de 10 años, la actividad económica, empresarial, de formación que se da en este pazo, pues yo creo que si un día hacemos un estudio por habitantes, desde luego, estoy seguro que es el mayor de Galicia. Y sin habitantes es de los mayores de Galicia. Entonces, pues, a seguir en esa línea. Unha delas é Sila Santiso, promotora da empresa DTF Galicia, dedicada ao deseño e estampaxe textil, serigrafía, detalles para eventos, trofeos ou corte láser de pulseiras, entre outros. Y la verdad es que me han ayudado bastante a buscar, pues eso, la manera de hacer las cosas bien, de poder buscar una clientela adecuada a mi negocio. Y bueno, en general siempre están ayudando, siempre están buscándome las herramientas necesarias para hacerlo lo mejor posible. Pola súa banda, María Búa, que emprendeu coa empresa de viaxes Marousa Tours, coa que promove un modelo de turismo sustentable, anima ás persoas que queiran sacar adiante os seus proxectos a recorrer ao Polo vilanovés. El polo fue una gran, gran ayuda. La verdad que si alguien que esté emprendiendo pues me ve, de verdad, no dudéis en venir porque para mí fue ayuda, alivio. Yo venía aquí, bueno, Yolanda lo sabe, cargada de ideas, de muchas ideas de distinta índole y ella pues me encauzó, ¿no? Na súa visita a Vilanova, Marta Mariño destacou outras iniciativas da Consellería, como a Bolsa de Remuda de Negocios, que busca conectar a persoas interesadas en vender ou alugar a súa empresa con outras dispostas a continuar coa súa actividade, ou o bono Remuda, orientado a facilitar a transmisión de negocios rendibles. Unha ferramenta que o que pretende facilitar o traspaso deses negocios que están en entornos do área, no rural, e que permiten que pequenos establecementos do comercio local non pechen e poidan traspasarse con facilidade tanto para o que o adquire como para que o traspasa e así pois seguir dando vida no entorno. O Polo de Vilanova é un dos tres da provincia de Pontevedra, xunto cos de Silleda e o Porriño. Entre todos, atenderon xa ao redor de 1350 proxectos.